Muy buenas noches, señoras y señores. Bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. En este jueves 3 de noviembre les presento a los invitados que me acompañan en nuestros estudios esta noche. Está con nosotros el diputado de la Cámara Autonómica y representante del Partido Popular de Galicia, el señor Alberto Sueiro. Muy buenas noches. Hola, bienvenido. Buenas noches, muchas gracias. Con nosotros está también, en representación del Partido Socialista de Galicia, su diputado Miguel Ángel Fernández. Muy buenas noches, bienvenido Miguel Ángel. Buenas noches, igualmente. Y finalmente, en representación del Bloque Nacionalista Galego, está con nosotros su viceportavoz en el grupo parlamentario y también diputada, evidentemente, de la Cámara Autonómica, la señora Ana Pontón. Buenas noches. Muy buenas noches. Bienvenida. Gracias. Bien, pues también está con nosotros en nuestros estudios Marcos González, nuestro compañero redactor de Popular Televisión, que nos irá transmitiendo los correos que nos llegan de nuestros telespectadores. Muy buenas noches, Marcos, ¿qué tal? Hola, buenas noches a todos. Una semana más seguimos analizando los correos de nuestros espectadores que esta semana nos llevan a hablar de la campaña electoral y de la crisis griega, pero bueno, como siempre lo iremos viendo a lo largo de la noche. Muchas gracias, Marcos. Nos vemos en unos minutos. Cerca de 243.000 gallegos buscan en estos momentos trabajo y no lo encuentran. En 65.000 hogares de nuestra comunidad, todos sus miembros están en el paro. Estas son las cifras del desempleo en Galicia y aunque los datos no son muy malos con respecto al trimestre pasado, lo cierto es que 68.600 jóvenes de entre 16 y 29 años son demandantes de empleo. A solo 24 horas para que empiece la campaña electoral, todos los partidos ofrecen soluciones y medidas para detener esta sangría, aunque los expertos apuntan a que solo se crea empleo cuando la economía crece por encima del 1,5 y la nuestra solo llegará al 1,1 el próximo año según las previsiones oficiales. Y ayer finalmente el Parlamento gallego ha aprobado con los votos del Partido Popular y el Partido Socialista de Galicia la nueva Ley de Medios Públicos que convierte a la Radio y Televisión de Galicia en una corporación. Para los populares y socialistas queda garantizado el carácter público de la televisión. Para los sindicatos, sin embargo, y también para el Bloque Nacionalista Galego, planea el fantasma de una futura privatización y un ERE encubierto a una plantilla que ya alcanza los 1.100 trabajadores. Esta misma mañana hemos conocido los datos del paro del mes de octubre. En España son más de 134.182 parados más que se suman a esas casi 5 millones de personas que buscan un puesto de trabajo. Veamos en el siguiente informe los datos para Galicia y el detalle de la información. La última encuesta de población activa deja datos desoladores. En el tercer trimestre del año, las cifras del paro suelen remitir gracias al empleo estacional generado por el turismo. Pero este año ese no ha sido el caso. Este verano se destruyeron 144.000 empleos, dejando un total que roza la perturbadora frontera psicológica de los 5 millones de parados. Una cifra que por lo visto no tardaremos demasiado en alcanzar. Las previsiones del gobierno hablan de un total de 5.100.000 parados una vez que desaparezca la atenuante estacional. Con este panorama no es de extrañar que los candidatos a las elecciones generales tengan el paro muy presente a la hora de elaborar sus programas electorales. Es el caso de Rajoy, que considera el empleo su máxima prioridad. Debemos concentrar todas las políticas, todos los recursos y todos los esfuerzos en la creación de empleo. Eso sí, por el momento el líder popular no ha especificado las medidas concretas que pondrá en marcha para paliar el desempleo. Sí lo ha hecho Rubalcaba, que propone abaratar la contratación y redistribuir las desgravaciones del impuesto de sociedades. Hay que abaratar la contratación y hay que abaratar sus costes. No basta con decir que les vamos a ayudar, hay que ver de dónde sacamos el dinero, ¿sabéis? Lo vamos a sacar redistribuyendo las desgravaciones que en este momento solo van a las grandes empresas. Pero no solo en Madrid se habla sobre el paro. El debate
debate también llega a Galicia, donde el número de parados ya supera los 240.000. Aunque esta cifra es vista de forma diferente por las distintas fuerzas políticas, la Xunta destaca el diferencial positivo de Galicia con respecto a España, pero el PSDG denuncia una escalada en la destrucción de empleo y acusa a la Xunta de favorecerla al no pagar sus facturas. Si tivéramos o paro en España que ten Galicia, había 1 millón de personas traballando máis. Seguiremos falando das causas de por que en Galicia se incrementa o paro, eso sí, menos que en España. Vostede, señor o home Vázquez, das facturas no caixón, está conseguindo que se incremente o paro, se destruya emprego e, sobre todo, está enganando a este país, señor Feijóo. Por último, para los nacionalistas, las cifras del paro prueban el estrepitoso fracaso de las políticas de recortes que, según ellos, están llevando a cabo tanto populares como socialistas. Es el peor mes de octubre desde que hay mediciones. Caminamos inexorablemente, al parecer, hacia más de 5 millones de parados. Mañana empieza, bueno, esta noche empieza la pegada de carteles con el arranque de la campaña electoral. Todos los partidos, como lo veíamos, ofrecen soluciones, aunque nadie parece que tener la receta a esta sangría que es el paro. ¿Cuál es la valoración que hace, señor Fernández, su partido sobre estos datos de esta mañana? Bueno, como venimos de decir no propio Parlamento, non podemos estar ninguén contentos con estes datos, para nada, en absoluto, porque detrás de cada unha destas cifras hai unha persoa que está sufrindo e as consecuencias de algo que non o desexa ninguén, que, como decía hoxe en unha intervención que tiñamos, e creo que todos coincidimos nesta mesa e tamén no Parlamento, a ninguén responsable político lle pode dar o mismo estas cifras e pode non estar preocupado sobre este tema, por suposto. Pero a valoración que facemos, desde logo que é de preocupación por esta situación e enlazándolo a nosa situación na comunidade autónoma, que creo que o que nos temos máis preto é que mentras o señor Rajoy considera que o empleo debe ser unha prioridade do seu probable ou suposto goberno en caso de que reciba a maioría dos votos, pois estamos a ver como o señor Feijóo, presidente da Xunta, nos estes 2 anos e medio que leva de presidente, pois demostra ano tras ano no seu orzamento que non é unha prioridade. Mentras que os fondos do Estado e os fondos que veñen de Europa se manteñen en un crecemento lento, pero crecemento de entre 1,5 e 3% o diñeiro que ven do Estado para as políticas de promoción de empleo e programas neste sentido, pois o señor Feijóo reduciu en tan só 2 anos e medio, en 3 orzamentos vai reducir a friolera de 86 millóns de euros, o cal significa o 50% dos cartos que tiña o goberno galego no ano 2009. Polo tanto, a valoración que facemos é de que dentro das súas responsabilidades, o goberno central ten as súas responsabilidades, pero non podemos esquecernos que estamos en un Estado autonómico, en un Estado onde as autonomías, e así o queremos todos os españois, pois teñen unhas competencias e a competencia de emprego en estes momentos está na Xunta de Galicia, que non pode mirar para outro lado como está a facer e decir que todo o problema está en o mal que o está a facer o goberno central. Usted entonces localiza, o su partido localiza el problema del paro en un problema de inversión pública. No, en unha cuestión de inversión pública. Evidentemente estamos en unha situación global que evidentemente afecta a la situación. Yo creo que hai que tomar medidas como as que ven tomando probablemente o goberno central ou outras que se poden propoñer, aí están os programas dos diferentes partidos políticos. Eu penso que no Estado español, desde que se tomaron unha serie de medidas, o crecemento do paro, afortunadamente, o crecemento, o incremento da taxa do paro é moito menor que noutras comunidades onde non se está a tomar. Digo que aquí en Galicia, precisamente... ¿Se refiere usted a la reforma laboral? Entre outras cosas, xa remato. O que insisto é que dentro das políticas de emprego non só son importantes as medidas que se toman a nivel do Estado, sino a nivel das autonomías que teñen competencia. E aquí o que dicimos nós, e o digo eu outra vez, é que o señor Feijóo as ten esquecidas, as ten olvidadas. Sí. Señor Sueiro, por favor, su valoración. A valoración é mala, é negativa, ¿no? Evidentemente, cada vez que hai máis desempregados, a valoración non pode ser positiva. Agora ben, o paro é unha das características que está, ou unha das situacións que está caracterizando a crisis española, a diferencia de todas as demais. Non se producen en ningún país do noso contorno as tasas de paro que se están dando en España, no noso conxunto. España é o mercado natural de Galicia, non só de produtos, sino de servicios e incluso o mercado laboral de Galicia. Por lo tanto, hai, querendo fuxir do debate partidista e do enfrentamento de Itumás,
hai unha cousa que hai que analizar que é de fondo, verdadeiramente de fondo. O mercado natural de Galicia, que é España, está absolutamente contraído por moitísimas razóns. Os problemas de financiación, a falta precisamente de adecuación do mercado laboral e da reforma laboral, por a falta dunha reforma fiscal que no seu momento axeitado servira de acicate e de alicente para promover ou, cando menos, facilitar a contratación e non ter actuado a tempo sobre os costes estruturales das empresas. Eso provoca a falla de actividade e de crecemento das empresas. O emprego créase se hai actividade e se hai, digamos, os recursos privados en movimento, por simplificar. Mentras, e dai ven a famosa, digamos, o famoso dato que está admitido por todos, que por debaixo de crecementos da economía do 2%, do 1,8%, a nosa estrutura económica non crea emprego neto. Entón, con un país estancado, medrando cero, con un problema financiero xerado por unha deuda pública desbocada e con un sistema ou con un modelo laboral absolutamente ineficiente, é moi difícil crear emprego. Dice que en Galicia pois só é a falta de asunción das competencias do goberno galego. O goberno galego está exercendo as súas competencias hasta o extremo. Non ten ninguna competencia en política laboral, normativa, ninguna, e só a ten nos temas de promoción de emprego. Por lo tanto, e esas competencias de promoción de emprego, algo que é además indiscutible, son basicamente fondos europeos e de plans tamén do Goberno de España, que están absolutamente condicionados ao seu destino. É dicir, nin este goberno, nin os anteriores, tiñan capacidade para destinar os fondos de forma diferente a como se está facendo. Entramos, si le parece, en detalle, le damos la palabra a la señora Pontón y luego entramos, si le parece, ya en las cosas más concretas. Señora Pontón. Penso que a valoración dos datos do paro é moi negativa, vemos como se veñen incrementando as cifras e eu, ademais, creo que hai que poñer de manifesto que o problema é que hai moita xente que leva moito tempo no paro, que xa non ten ningún tipo de medida de protección social. A mí pareceme dramático pois ver que mesmo neste momento se estén aplicando recortes ás persoas paradas no ámbito dos servizos públicos como é no ámbito sanitario, e se tal podemos comentar un pouco máis. En todo caso, a mí o que me parece máis evidente é que estas cifras de paro e o que está pasando no Estado español e en Galiza poñen de manifesto o fracaso tanto do Partido Popular como do Partido Socialista á hora de enfrentar a crise económica. Desde logo a nós preocupanos tamén moito que desde que chegou o Partido Popular á Xunta de Galiza estemos liderando a destrucción de emprego a nivel de Estado, o cal tamén indica como a Xunta, lonxe de aplicar as competencias que ten para mellorar a situación, desde que goberna o Partido Popular, pois incrementouse a destrucción de emprego. E o máis grave é a falta de perspectiva, porque eu creo que mentre se sigan aplicando receitas que reducen o gasto público, que reducen o investimento social, mentres non exista realmente unha preocupación por activar os sectores económicos de Galiza, hoxe vemos como o sector naval está en crise, o sector agrario está en crise, o sector pesqueiro está en crise, o sector da conserva está en crise, e eu non digo que todo sea culpa da Xunta de Galiza, pero imagínome que se temos un goberno e competencias será para que defenda a este país e para que active os fondos que ten e os poña ao servizo dunha estrategia de creación de emprego. Tamén creo, e con isto remato, que na perspectiva de recuperación económica o feito de que durante estes 2 últimos anos perdéramos as caixas é un duro golpe para a recuperación económica, dado que sin investimento e sin recursos que cheguen ao tecido empresarial, malamente vamos a poder sair desta situación. Bien, señor Fernández, una primera ronda de medidas concretas. Es decir, la señora Pontón dice que las medidas que se tomaron desde el Gobierno central no han servido para nada, que las políticas de recorte no han servido, que la reforma laboral tampoco ha servido. Es decir, ¿qué plantea ahora? ¿Qué medidas concretas se plantean para parar esta sangría? Si falamos directamente de Galicia, que é onde temos o noso ámbito de actuación... Supongo que las medidas que funcionan en Galicia deben funcionar en Madrid, en Sevilla y en el País Vasco, ¿no? Evidentemente, o que temos que facer é unha serie de cuestións, facilitar como a creación de emprego con moitas medidas, desde o propio diálogo social que se intenta ou se ha intentado levar a nivel do Estado e que se intenta levar a nivel da comunidade autónoma para ver como se pode potenciar a creación e o traballo das diferentes empresas. ¿No es un poco tarde para eso?
Bueno, pero estamos en una situación de Quiero crisis decir, que nos plantear afecta. hoy por hoy el diálogo social cuando llevamos ya 3 años, ¿no? Pero en alguna, tú tocando fondo. me estás pidiendo medidas e te estoy dicindo que desde logo desde o PSOE o que temos que facer, desde logo todas as medidas que intentemos facer teñen que facer con máximo consenso posible, porque isto non é unha cuestión de un partido político. Eu estou convencido que a crisis afecta tanto a políticos ou a gobernantes que están na dereita como a políticos e gobernantes, e o estamos vendo en diferentes países. Decía antes Alberto que nunca o paro noutros estados afectados pola crisis chegou a tanto. Tamén é certo, e creo que todos recoñeceremos, é que a economía estatal española e a galega tamén en parte moito dela estaba feito a unha situación de un sector da inmobiliaria e da construcción que evidentemente foi o que levou o gran varapalo. A partir de aí veñen outra serie de situacións e cuestións. Para nosotros o importante, enlazando tamén un pouquiño co último que decía Ana e que decía Alberto, é que non podemos esquecernos da importancia do traballo a nivel dos sectores sociales e donde nosotros aquí podemos traballar e, polo tanto, donde temos competencia o goberno da Xunta que en promoción de empleo non podemos telo abandonado como temos abandonado. Despois, se queremos, damos máis datos, pero o ritmo de crecemento, de diferenciación da tasa de crecemento do paro en Galicia nos 2 últimos anos, Alberto, e en iso coincidiremos, está crecendo sustancialmente moito máis que no resto de España. Un dato de hoxe, non? Galicia, 9.000 paraos máis no mes de outubro, Madrid, con 10 veces a población, 11.000 parados máis. Por lo tanto, en Galicia non estamos facendo ben os deberes. Non digo, como dicía hoxe a conselleira, non é a alumna ventaxada en isto, porque, eu decía claramente, porque noutras comunidades, a pesar da crisis, se está controlando esta situación máis que en Galicia. Señor Sueiro, por favor. Mira, non é así. Non é así. E isto ven a conta do famoso diferencial das tasas de crecemento sobre a media do paro registrado en España. Eu dicía tamén hoxe pola mañán, no ano 2007, en plena bonanza económica, cando a máquina funcionaba tanto en Galicia como en España a máximo rendemento, ese diferencial era de 1,7 puntos. E ese diferencial empezou a medrar a partir do segundo semestre de 2008, xusto cando a crise empezaba a ser xa moi forte en España e Galicia estaba aínda, digamos, en fase latente. E maximizouse xusto no ano 2009. Agora estamos mantendo un diferencial, pois eso, un punto por debaixo do que había no ano 2009. Era 5 puntos e agora estamos no 4,28. No máis duro da crisis. No máis duro da crisis. Por lo tanto, o que se está conseguindo manter a economía de Galicia por riba, en tasa de paro, por riba da media. E así, a tasa en Galicia é 17,24 e a que saliu hoxe para a media de España 21,52. Eso non ten discusión. Por lo tanto, estamos conseguindo cas ferramentas que ten a Xunta de Galicia, manter a economía galega entre 4 e 5 puntos por detrás da tasa de paro da economía española. Eu quería, se me deixes, porque claro, contestei aquí agora, que non quería deixar pasar un tema, que se falaba da falta de perspectiva. O sea, hai dous argumentos. Un é os recortes, a política de recortes, e outro a falta de perspectiva. A política de recortes, recientemente o secretario de Estado de Facenda ven a Galicia a decir que o modelo de axuste da economía para axeitarse ao cumprimento dos obxectivos de déficit público é precisamente o feito en Galicia. E é verdade, somos das 3 únicas comunidades que está cumplindo co obxectivo de déficit. É moi importante cumplir con este obxectivo, é moi importante, porque o que para uns son recortes, para outros son axustes. É curioso tamén, porque a mí gustaríame que Ana baixara un chanzo dese nivel filosófico que nos plantexa sempre para decirnos como se conxuga esa economía que vos plantexades, donde, por un lado, a escasez de recurso público consíguese facer máis investimento, máis gasto público e máis gasto social. Señora Pontón, resumidamente, porque llevamos casi la mitad del programa. E, por certo, unha cuestión, no naval, na automoción, no textil, os tres sectores onde o goberno galego máis está insistindo. Por certo, automoción, co peor mes da venta de automóviles desde que hai rexistro. O Partido Popular, en todo caso, que terá que asumir os efectos do seu goberno. Creo que estar constantemente falándonos do pasado non lle soluciona nada aos cidadáns. A cifra obxectiva e o dato obxectivo é que está medrando moito o desemprego en Galiza.
máis de 240.000 persoas no paro e pareceme que esa debía de ser a principal preocupación que tivera o Partido Popular e o presidente da Xunta de Galicia non ver como maquilla os datos, porque a realidade aí fora é moi fastidiada para moita xente. E claro, hai moitas medidas que se poderían adoptar para ter máis recursos públicos, pero nin PP nin PSOE nos seus programas, nin cando teñen oportunidade de facelo, as avanzan. Hai que loitar realmente contra a fraude fiscal. Nos apostamos por facer unha reforma... Votachedes en contra das dúas medidas de loita contra a fraude fiscal que plantexou a Xunta de Galicia. Votastedes vos en contra, 1000 veces no Parlamento, en contra de plans para loitar contra a fraude fiscal. E é máis, o que habrá que facer en todo caso, é ver como se pode recaudar dunha maneira máis xusta, porque o problema que ten o sistema fiscal que hai no Estado español é que as rentas máis altas pagan moi pouco, mentres as rentas do traballo soportan a maior parte dos impostos. Nos propoñemos reformas fiscais, fixémolo este ano no Congreso dos Deputados, PP e PSOE votaron en contra. Nos propuxemos, aínda pouco no Parlamento de Galiza, que se suprimiran as deputacións, 400 millóns de euros que se poderían aforrar para unhas institucións que non sirven absolutamente para nada. Estamos propoñendo que se reduza o gasto militar. Ter a misión de Libia creo que nos costaba 2.000 millóns de euros. Non é unha cifra calquera, son moitos recursos públicos. Por lo tanto, decir que non se poden ter máis recursos públicos é unha falsificación. Coñeces algún país occidental medianamente avanzado que non teña unha política exterior e que non teña unha política de forzas armadas? Podemos ir a Suiza e ver como sobreviven perfectamente sin ningún tipo de exército, verdad? Que ao final solo sirve para agredir a outros países. Por certo, en Suiza é obligatorio facer o servicio militar. Pero imos ver, faz unha pregunta ou responde, se non che gusta, pois evidentemente se tú o que estás apostando é porque nun momento de crise en que se están... E o exemplo é o que non ten... No, se ti o que estás apostando é porque nun momento de crise económica en que se están aplicando, e está aplicando tamén o PP, duros recortes á sociedade no ámbito da sanidade, no ámbito da educación, eliminando prestación sanitaria para parados, como está facendo neste momento a Xunta de Galiza, e que me digas que a prioridade teñen que ser intervencións militares ou comprar misiles, pois desde logo creo que eso non é racional. A min gustaríame seguir esa línea. E que facemos con 18.000 militares que temos en agora mesmo en nómina? Señor Sueiro, e que facemos con toda a industria que hai detrás deso? Les ruego, por favor, que no se enzarcen en una discusión bilateral. Tenemos más programa y tenemos más preguntas, y sobre todo ahora, por favor, les pido que me dejen darle paso a nuestro compañero Marcos González para que nos plantee la primera pregunta de nuestros telespectadores de esta noche. Adelante, Marco, ¿cuál es esa pregunta? Vamos pues con el correo de Francisco Morillo, un espectador que le pide responsabilidad a la clase política. Dice estar aburrido de las descalificaciones personales, de las acusaciones mutuas de recortes y de las contradicciones entre partidos políticos. En un país con 5 millones de parados, inmerso en una crisis que parece no tener final, ¿no habrá llegado ya el momento de tener una campaña electoral pacífica centrada, para variar, en las propuestas políticas? Bueno, señores, la campaña arranca esta noche, me imagino que todos iréis a vuestros respectivos pegadas de carteles, pero recuperando lo que decía este telespectador, 5 millones de parados, ¿no hace falta quizás un gran pacto por el empleo en estos momentos, en lugar de esta rencilla de tú más o de decidir en qué se recorta? ¿Hace falta un pacto, señor Pois Fernández? a pregunta, para mí, creo que o goberno socialista central xa o plantexou en algún momento. Lo que pasa é que é certo que dice este oyente noso que manda a carta, é que tal vez o que tiñamos que facer a clase política, desde logo, é intentar, de alguna maneira, non externalizar un enfrentamento tanto como a veces parece que se está producindo. O cal non quere decir que cada un de nós non teña unha visión diferente da situación e que a defenda con vehemencia, con respeto e con tal. O que sí, despois os cidadáns, en base aos datos que se lle dá, que además están aí, están plasmados, eso estamos no mundo da comunicación e todo o mundo ten acceso a esos datos, valore a realidade ou non valore a realidade. Pactos, hemos intentado un pacto pola sanidade e o PP se levantou no Congreso dos Diputados, hemos intentado pactos nesto, é certo, e non o vou a negar, que suele haber certa tendencia a que os partidos que non están no goberno nese momento non tendan a ello, pero por ganas de diálogo e propostas non foron en estos 4 ou 8 anos, non foron por ese motivo. Señor Sueiro.
Hai que seguir intentando. Para resumir, eu creo que nas dúas últimas intervencións que escoitei, o que vin en directo de Mariano Rajoy, insistía nunha idea, non? De que de esta ou salimos todos ou non sale ninguén. E por que non o fixo antes, cando se lle planteou ese mesmo planteamento, Alberto? Porque creo, ahora que estamos en campaña, como dio o telespectador, efectivamente, o plantea, pero eu recordo o presidente Zapatero plantearlle que lle planteara e que se sentara con el e que non era o momento que, non sei, penso que todo viu, Se alguén foi en algún momento da historia de España desconsiderado coa oposición e que enganou sucesivamente a oposición foi Zapatero. Zapatero, en sentido, é unha persona pouco de fiar. Pero en todo caso, claro, non te podes fiar daquel que sucesivamente te foi engañando. E despois eu creo que o debate non é malo. Eu, estou seguro que as recetas que ten o Bloque son malas, por lo tanto, teño que discutir con ela para decirle, mira, que estás equivocada. E ela pensará o mismo das miñas. Por iso digo que eu creo que o debate non é malo e hai distintas posturas e está claro que hai distintas maneiras de ver a solución e a salida. Eu creo, desde logo, que volver digamos, a un sistema público que non ten acreditado o éxito en ninguna parte do mundo e que non hai ninguna economía, digamos, planificada de esquerdas que teña acreditado éxito, pois creo que eso non é ninguna solución. Xusto, creo que a solución é precisamente os modelos de economía liberal de mercado. A ver, paréceme moi ben que o representante do PP crea no dogma, pero a realidade é que o problema da crise económica que temos na actualidade ven derivada do modelo neoliberal, precisamente da falta de regulación do funcionamento do sistema financiero, e o que xa me parece grotesco é que unha vez que o problema da débeda creada no ámbito privado se lle traspasa ao público, ahora se nos diga que o grande problema de como funcionan as economías é a débeda pública. Creo que é unha perversión. En todo caso, paréceme que o que sería máis importante é que realmente coñecéramos as propostas das diferentes organizacións políticas que se presentan ás eleccións e que tamén viramos a práctica. Podemos avaliar o que fixo o PSOE a nivel de Estado, podemos avaliar o que está facendo o PP na Xunta de Galiza, que según di Mariano Rajoy é o exemplo que quere seguir. Desde logo, os resultados non son moi alentadores. Eu, en todo caso, cando me falan de grandes pactos entre PP e PSOE e vexo o que pasou nesta legislatura, podemos ver, por exemplo, un grande pacto en relación coa reestruturación do sistema financiero que ao final o que se salda é coa eliminación das caixas, coa eliminación da Caixa Galega e sin que iso supoña a solución aos problemas que teñen os cidadáns, aquelas persoas que queren acceder a créditos ou aquelas persoas que necesitan un crédito para a súa actividade industrial. Por lo tanto, pareceme que o importante nunha campaña é que realmente se coñezan as ideas e os proxectos. E moitas veces, a min o que me dá pena é que se enzarzan en discusións, pero logo realmente comparten as políticas, porque entiendo que tienen todos los partidos 15 días a partir de esta noche para enseñar efectivamente esas propuestas y lo que quieren hacer. Les propongo que vayamos al segundo tema de la noche, que también evidentemente habla de dinero, porque no hay forma de escapar. También la gestión de las televisiones públicas, su rentabilidad y sus altísimos presupuestos están en tela de juicio. En Galicia, la nueva ley de medios públicos ha sido aprobada ayer mismo por el Parlamento. En el siguiente informe tienen ustedes todos los detalles. Ayer fue aprobada en el Parlamento la nueva Ley de Medios Públicos de Galicia. Un pacto entre populares y socialistas convierte la CRTVG en una corporación e introduce cambios significativos en su gestión. De ahora en adelante, el director de la compañía no será designado por el presidente de la Xunta, sino que será elegido por el Parlamento gallego. Además, el Consejo de Administración verá reducido su número de miembros de 12 a 6. Se trata de reformas importantes que permiten hablar a los dos grupos políticos mayoritarios del blindaje de la independencia de la Radio-Televisión de Galicia. Que esta lei blinda os medios públicos a través dunha corporación pública. Potenciará a misión de servicio público audiovisual galego, do seu papel como instrumento estratégico para a promoción do noso idioma e para o reforzamento da identidade e da cultura galega. Pero los nacionalistas no comparten este optimismo, más bien todo lo contrario. Para ellos, la nueva ley no hace sino reafirmar el control de la Xunta sobre la CRTVG. Esta lei o que vai a facer na práctica é darlle moito máis
capacidade de intervención e de control, a forza política que teña maioría nesta Cámara e que ademais teña o Goberno. Recargaronlle as pilas do mando a distancia de Feijóo, que hoxe ten máis posibilidades e vai a ter máis posibilidades de definir o modelo público e o futuro da televisión de Galiza. Pese a contar con un amplio apoyo parlamentario, la nueva ley nace envuelta en la polémica. A las dudas sobre la independencia de la compañía se suma un pronunciado conflicto laboral. Los trabajadores de la CRTVG llevan semanas manifestándose en Santiago contra una ley que, según ellos, privatiza la televisión de Galicia sin tener en cuenta sus derechos. Algunas de sus reclamaciones son compartidas por el bloque nacionalista, que teme que la nueva ley ampare un ERE encubierto. O que non pode é aproveitarse o proceso de fusión das entidades que neste momento compoñen a CRTVG para facerlle un ERE encuberto aos traballadores e traballadoras da compañía. Estos temores son alimentados por el actual director de la CRTVG. Alfonso Sánchez Izquierdo reconoció recientemente que el sistema de relaciones laborales de la compañía necesita un cambio. Señor Sueiro, ¿es posible mantener una televisión pública con una plantilla que ronda los 1.100 empleados en estos momentos? Quiero decir, Televisión de Galicia, Radio Galega es un servicio público como cualquier otro. Bien, es cierto que tiene unas particularidades, pero ¿es posible mantener una plantilla de esta naturaleza, de esta dimensión, cuando tenemos televisiones del ámbito privado que a lo mejor están funcionando con un cuarto? No, o que queremos nós con esta modificación é que o audiovisual galego, o Servicio Audiovisual Galego de Comunicación, pois este adaptado aos tempos, se modernice e non responda, digamos, a modelos que a mellor eran válidos fai 20 e tantos anos cando se fixo ou cando se constituiu a televisión galega. Por lo tanto, ese é un pouco os obxectivos da reforma, que se adapte aos novos tempos, que sea moito máis eficiente, que sea máis eficaz tamén na súa labor, que garantindo a todos os seus aspectos básicos, como era a defensa do idioma, a defensa da cultura galega e a promoción do noso idioma e da nosa cultura, pois que sea unha televisión para competir en todos os ámbitos e baixo calquera plataforma, pero competir en termos, digamos, propios do século XXI e do ano 2011, non? Por lo tanto, iso ten que abranger ao conxunto da xestión, a modernización da súa estructura e tamén, como ben dixo o director xeral, as relacións laborais, claro. En el programa del PP tengo entendido que hay un punto dedicado precisamente a redimensionar las televisiones públicas autonómicas, ¿no? Sí, o que aparece no programa do PP é que efectivamente cada autonomía debe valorar que é o que precisa e o que necesita no seu ámbito territorial e decidir en consecuencia. Señor Fernández, ¿usted considera que este es uno de los sectores públicos donde sí se debe y se puede recortar? A ver, o que penso coincidindo... Eligiendo el mal menor, quiero decir, entre salud, entre sanidad, educación, televisión o medios de comunicación. Eu soy dos que defendo, sempre defenderei, porque ademais soy un traballador da sanidade pública, que os servicios públicos poden ser eficientes, eficaces e austeros, sin necesidade de proceder a recortes en persoal e en outras cosas. Habrá que facer un análisis, como en todas, pero o que quere decir, o entendo na insinuación que fai a moderadora, é que si sobran ou non sobran traballadores. Bueno, es que depende do que faga un ente, hasta onde chega. Yo no digo que sobren trabajadores. Pregunto si non son moitos mil traballadores para un ente. Hombre, depende si están distribuídos por toda a comunidade autónoma, con sus traballos. Eu penso que, como decía Alberto, unha cosa é o texto legislativo e outra cosa é como o Consello de Dirección, o Consello Administrativo, tendrá que chegar a tomar as medidas necesarias para que o que se pretende, e así se defende, creo que dos tres grupos, estemos ante un servicio, en este caso tamén o PP na nosa comunidade acaba de aprobar co Partido Socialista o texto legislativo que habla de participación na súa totalidade pública, por lo tanto, vamos a defender un servicio público que sea eficiente, eficaz e austero. E a normativa que acabamos de aprobar non vai en contra para nada de esto que estamos diciendo. Señora Pontón, usted ya lo hemos visto en la crónica que se hacía del Parlamento de ayer, o de esta mañana creo, su partido ha sido ferviente opositor a esta nueva ley. ¿Usted considera que la Corporación de Radio y Televisión de Galicia es un servicio público equiparable a educación y sanidad?
Bueno, eu creo que os servizos públicos non... A ver, non é se un servizo trata... público básico? Eu creo que é un servicio público esencial, penso que así está regulado ademais na propia Lei de Medios de Comunicación Audiovisual a carácter xeral, e creo que o dereito dos cidadáns a recibir información que sexa plural, unha televisión de calidade, tamén é algo que hai que telo en consideración, non? Dito iso, tamén me parece que é importante que algúns datos se coñezan por parte dos cidadáns. A CRTVG, que ten creo que 4 canles de televisión e 3 de radio, é unha das televisións máis baratas de todo Europa, costanos 36 euros ao ano a cada galego e a cada galega, e penso que cumpre unha función esencial no ámbito de representar a Galiza, de darlle voz á lingua galega nos medios de comunicación, de representar ao noso país, é dicir, creo que cumpre unha misión moi importante. Eu, nese sentido, tamén creo que non podemos descoñecer que hai unha presión e hai intereses económicos de grandes grupos de comunicación e non tan grandes en que desaparezan as televisións públicas, porque hai unha cuota de mercado que efectivamente está neste momento pola que están competindo e queren eliminar o público nese ámbito. O BNG defende a existencia de medios públicos e creemos que esta lei non é un avance. E non é un avance porque se din algunhas cousas que non son certas e é falso que esa lei blinde os medios públicos de privatizacións. Eu puxen o exemplo claro, a lei define o que hai, pero non impide que se poda privatizar, e as formas de privatización poden ser diversas. Un pode privatizar vendendo unha parte do capital da nova corporación, vai non permitir o PP no futuro, ou pode privatizar... Se eu que pongo o programa electoral do PP, ou pode... Non, déxame arrematar. No, pero digo, sobre a lei galega, dime como se pode privatizar. Sobre a lei galega, aprobamos por mañá. Exactamente. Se son accións que na propia lei di de titularidade pública. E que non impide que se vendan? Eso, porque a quen se va a vender? Por que non quixeste desaprobar unha emenda do BNG? Pero explícame ti... A quen se van a vender? Pois a calquera empresa que as queira mercar. Titularidade pública. Pero vamos a ver, é que eu, sinceramente... É que as cousas hai que dicilas así. Non, as cousas hai que dicilas. A lei define o que hai na actualidade, pero non impide que se poda privatizar. E, máis, nós tiñamos unha emenda que tanto Partido Popular como Partido Socialista votastedes en contra, na que decía que non se podería... Me permites ler un artigo ali? Pero me permites acabar o que te estou dicindo? Solo para aclarar. É que non, solo para aclarar. O que ti acabas de votar onte en contra unha emenda do noso grupo que decía que non se permitiría a entrada de capital privado na televisión, na Corporación de Radio e Televisión de Galiza. Votastedes en contra. Vos saberedes por qué. Bueno, é que non é que o crea, é que están nas emendas publicadas, é que sinceramente... Crees que non se debe permitir a entrada de capital privado? Vale, e ahora explícame que quere decir isto. Explícame que quere decir isto. Non me deixas acabar de explicar o que eu deixeche acabar de explicar a túa posición. Creo que cando ademais é a única voz crítica en relación con isto, o mínimo tamén é que nos escoite... Estamos dejando hablar e pronunciarse sin problema. Non, xa o sei, pero refírome ao representante do PP, que lles molesta cando se din as verdades. E a outra cuestión importante, que unha televisión pode ser pública, pero ter a maior parte da súa produción privatizada. E claro, nesa dirección tampouco a lei establece ningún tipo de garantía. Eso tamén era así con el bipartito, cuando dependía de... No, eu só digo o seguinte. É dicir, vou a ler... su consellería, quero decir, había unha parte de la producción que estaba privatizada. Eu non estou en contra de que haxe unha parte da produción que se contrate con empresas do sector e con empresas do audiovisual e que ademais exista transparencia e igualdade de todas as empresas a hora de acceder a esos recursos. Outra cousa é que unha televisión pública que ten 1.100 traballadores, como moi ben se decía, parece lóxico que aproveite o potencial desos traballadores a hora de facer tamén programación e non veamos derivar... ese aspecto de la lei, por favor. Eu só quería ler unha cousa, e é o que pon a lei, e despois que ela me explique exactamente como se pode privatizar, porque sería unha innovación xurídica de moito alcance. Le escuchamos. A Corporación RTVG terá forma de sociedade anónima e o seu capital estará participado na súa totalidade e de forma directa pola Comunidade Autónoma de Galicia. Vale, e agora como se pode privatizar? Bueno, pois como privatizaron... A quen lle pode vender? A quen lle pode vender? Pero pregunto a ti, a ENA acaba de privatizar unha parte da... Pero a ENA, pero nos estatutos de Constitución de ENA non pon isto, Por favor, non que va. No, pero se isto é tan fácil, Ana, como dicir... Pero é que tú non me deixas falar, porque como sabes que non tes razón, non queres que eu me explique. É que, sinceramente, me parece... No, que me gustaría decir algo de eso. Eu só te estou pregunto, si ten que ser a totalidade
participada directamente pola Comunidade Autónoma de Galicia. Di que está neste momento, non que sexa a totalidade. Di que No, neste momento a ver, artigo 2, está... perdón, bueno, leo outra vez, porque a mellor é que, efectivamente, estou lendo mal. Artigo 2. Artigo 7.2. A Corporación Ortega terá a forma de sociedade anónima e o seu capital estará participado na súa totalidade e de forma directa pola Comunidade Autónoma de Galicia. O sea, só pode ter un propietario, que é a Comunidade Autónoma de Galicia. Que se pode modificar a lei? Exactamente, igual que calquer outra lei. Igual que calquer outra lei que se faga. Entón, dime, se a totalidade do capital ten que estar participado pola Comunidade Autónoma Galega, a quen lle pode vender? Non, eu só che digo que se vos estabades de acordo en que non entrara... Entón, que non me contestas era ti. Un segundo, por favor. Imos ver. É que a mí o que non me gustan son os absurdos. Por favor. Non, que non me gustan son os absurdos. Esta lei di, efectivamente, eu non dixen o contrario, ni non dixemos tampouco... Pois a línea que lle pode vender. A ver, pero por favor. Señor Sueiro, é que se non me deixas falar, claro, son monólogos como estades afeitos, pero... Sí, no, si ao final este é o tema, pero non me entras a pregunta, a quen lle pode vender? Bueno, é que... A ver, señora Pontón, por favor, conteste. No, porque cada vez que quero falar, te interrúmpesme. E unha evidencia da preocupación que tedes neste, da que ten o PP neste tema, que, xa digo, me parece impresionante o cinismo político dunha forza que está defendendo a privatización das televisións públicas, como está defendendo o PP, que nos veña a intentar decir que non hai ningún perigo coa televisión galega, cando sabemos que iso non é así, porque o sabemos. E o que digo é, a lei non blinda que no futuro non podan existir privatizacións, porque unha parte da televisión pode venderse según se venderon e según se están privatizando outro tipo de servizos públicos, como as terminais dos aeroportos. É que, por favor, é que me parece impresionante. Señora Pontón, non ser capaz de contestar unha cousa tan fácil. Señora Pontón, déjeme, por favor, darle la palabra al señor Fernández. A ver, yo en esto discrepo, como xa dixemos no Parlamento, da opinión do Bloque. Para nós, que no noso programa, o contrario do que o Partido Popular leva no programa estatal, que defende a posible privatización dos servizos públicos, alá onde hai un goberno socialista estamos a defender a televisión pública da comunidade autónoma onde gobernemos. Se demostrou que unha televisión ou radiotelevisión pública pode ser máis eficiente, eficaz e austera como se fixo co cambio normativo en radiotelevisión española, al menos é a nosa opinión, totalmente respetable, e o que eu vou decir despois do que pasaba con a anterioridade, eu así que penso que efectivamente toda a lei se pode modificar. Pode vir un goberno de dereitas ou outro partido político que se creara e modificar unha lei, pero esta lei, desde o noso punto de vista, queda perfectamente blindada a propiedade pública e o financiamento público desta televisión, e, por lo tanto, eu creo que temos un exemplo moi claro coa sanidade. A sanidade formalmente é un servizo público, sin embargo vemos como esta administración, como o Partido Popular, está privatizando unha parte da prestación e das infraestructuras dos servizos sanitarios. Que a televisión pode pasar e vai a pasar exactamente o mesmo, vai a pasar exactamente o mesmo, e se vai a despedir, pero esta lei permite. E eu creo que aí tamén o Partido Socialista e o Partido Popular deberán explicarnos que pacto, se cale a letra pequena do pacto que fixeron en relación con esta lei. O pacto está escrito na lei, Ana. A que se refiere con letra pequena? Na que non participa o 85% da sociedade de acordo, e todo é un pacto, claro. 85% da sociedade non. O Partido Popular e o Partido Socialista no Parlamento, con toda a legitimidade... O 85% do Parlamento, non. Pero non é o 85% da sociedade, porque ti non me podes decir que todo o mundo que votou o PP está de acordo, nin todo o mundo que votou o PSOE, nin todo o mundo que votou o Bloque, non? Eso nega a participación e a opinión da sociedade. Eso representa a opinión do PP e do PSOE, non suple a representación da sociedade. A unha parte da sociedade, pero non a toda, non, votou vos o 50% da sociedade, non. Creo que hai un... A ver, é que isto é un... Non. Bueno, entramos en un debate filosófico que creo que non é el momento non é a cuestión, pero interesante, pero non poden sustituir a opinión da sociedade, porque claro, eso é o mismo que fixeron cando pactaron a Constitución, unha reforma da Constitución. Pero volvamos a lo que... Señora Pontón. A reforma é unha cousa, non a Constitución. Non, digo a reforma da Constitución. Fan unha reforma dunha Constitución de un calado moi importante sin preguntarlle á sociedade, suplantando... O que dicen as nosas normas é que se pode modificar con unha maioría cualificada que o mismo que en outras tantas. Para eso están as leyes, para cumplirlas. Señores, antidemocrático. Señora Pontón, señor Fernández, pues les invito por favor a que veamos cuál es la segunda pregunta que nos tiene preparado Marcos. Marcos, adelante.
La segunda pregunta de hoy nos lleva a hablar de la crisis griega, pero antes de abordarla, recordarle como siempre a nuestros espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Y ahora sí, damos paso al correo de Asunción López, una espectadora que se muestra alarmada por la crisis griega, en concreto por el referéndum propuesto esta semana. Esta espectadora quiere saber qué les parece la celebración del referéndum y cuáles pueden ser las consecuencias concretas para España y para la Unión Europea en general si los griegos deciden decir no a las reformas. Señor Fernández, ¿a usted qué le parece la decisión de los griegos? Primero... Bueno, de los griegos. La decisión de Papandreou de preguntarle a los griegos si están de acuerdo con el rescate, vou a falar digamos. moi a título personal. Eu, desde logo, non sei o que faría como mandatario, pero os mandatarios estamos, en democracias parlamentarias como a que pertenecemos nosotros, pertenece o goberno grego, estamos para tomar decisións e, evidentemente, se cada unha das decisiones que temos que tomar ten que pasar por un referéndum, pois bueno, pero evidentemente é unha situación moi compleja que hai que estarla vivindo na situación, porque isto pode supoñer, a situación de Grecia pode supoñer a salida da Comunidade Económica Europea. Eu penso que sería un drama, pero sobre todo un drama para os griegos e para Grecia, evidentemente, porque se iso non acaba co sistema monetario único, que non ten porqué, ni co sistema da Comunidade Económica Europea, pois as demais países teremos os mesmos problemas con tal, pero para os griegos a salida da Comunidade Económica Europea nestes momentos pareceme moi grave, non? E, polo tanto, o dirixente toma unha decisión, eu penso persoalmente que equivocada, que creo que para eso estamos representando, como dice Ana, a un porcentaxe. En unha democracia parlamentaria temos unha representatividade e por eso nos damos cada X período para votar e cambiar os gobernos, se non o estamos a facer ben, non? Pero hai que tomar decisións e, desde logo, esta ambigüedade nestes momentos non é un bon dato. No lo tiene nada claro Papandreou. Mañana hay una moción de censura y entiendo que ya había de su propia gente, de su propia partida, gente que se estaba desmarcando de la solicitud de hacer un referéndum. Señor Sueiro, ¿cuál es su opinión? Eu creo que efectivamente está elegido para gobernar e creo que, en todo caso, o que tería que facer era facer un referéndum cando a primeira vez que empezou a negociar ca Unión Europea o seu rescate. Dice, queremos ser rescatados ou non? Porque eu pregúntome, claro, todos podemos caer agora iso na fantasía de non, é que ten que elexir a xente e tal. Pregúntome, cal é a outra alternativa? E se non hai rescate, cal é a outra alternativa para os gregos? Un Estado fallido? Porque estamos falando de unha débeda cercana aos 136.000 millóns de euros. Como vai a ser capaz a economía grega de facer frente a esos pagos? Bueno, pois... Ya non é ahora capaz de hacer frente. O que ocurrirá é dicir, bueno, pois non somos capaces, deixamos de pagar. Automáticamente, que carga supón eso para o conxunto da economía grega, dos sistemas productivos gregos, cando non teñan ninguna capacidade de acudir á financiación exterior e non teñan recursos para poder pagar, digamos, os seus propios servicios básicos? Que efectos ten isto na economía europea? Graves porque, efectivamente, unha parte moi importante desa débeda está soportada por entidades europeas e incluso bancos nacionales. Por tanto, que vai ocurrir? Que eu creo, sinceramente, que é moito mellor que se vamos a sufrir ese impacto, que a economía europea vai nos sufrir igual, porque aquí, ao final, tenemos que repartir entre todos. É moito mellor salvar o sistema financeiro, que siga sendo viable e que Grecia poida pagar as súas débedas e, por tanto, siga incluída dentro do círculo normal da economía, a que, efectivamente, resulte un Estado fallido e, automáticamente, poñamos a esa población nunha situación moi dura e ao resto da economía europea tendo un serio problema. Señora Pontón, su partido ha defendido a capa y a espada la decisión de Papandreou de convocar un referéndum. Le hago una pregunta un tanto maliciosa, reconozco, y de ciencia ficción. Si usted fuera griega, ¿qué votaría? Non teño capacidade para decidilo porque non son grega. Si me gustaría, en todo caso, que algúns recortes que se aplicaron no Estado español se tiveran consultado. Botei en falta que cando se reformou a Constitución houbera un referéndum e sí que podo decir que nese referéndum eu tería dito non a reforma que pactaron PP e PSOE, que quero recordarlles porque me parece importante que, a pesar de que estemos nun sistema representativo, a propia Constitución española prevé a posibilidade
posibilidade de consultas e referéndums. Outra cousa é que PP e PSOE sabemos que consultarlle a sociedade lle parece, como dixo aquí, unha fantasía, eso de que a xente poda decidir. Creo que dixo o representante do PP agora había que falar de Grecia máis ou menos. Eu falando da nube, vamos ao creo que o representante do PP dixo que era unha fantasía de que a xente pudera decidir. Eu sigo crendo na democracia. A min, en todo caso, que me resulta un pouco chocante de todo o que está pasando neste momento e en relación con Grecia é, primeiro, que un país tan pequeno e que en teoría ten un nivel de desenvolvemento económico e un peso, por tanto, no Producto Interior Bruto da Unión Europea tan reducido, agora se nos diga que pode facer tambalearse a toda a Unión Europea. Eu, sin ser economista, é un dato que me resulta un pouco así chocante. Si sei, en todo caso, que a Francia e a Alemanha, e sobre todo o sistema bancario francés e alemán, teñen un problema en relación coa débeda grega, porque ata onde eu sei son os que poseen unha parte importante desa débeda, e polo tanto tamén moitas das medidas que están adoptando Francia e Alemanha non teñen tanto que ver con salvar os gregos como salvar os seus propios sistemas bancarios. E despois, paréceme que ante os durísimos recortes que se iban a aplicar na sociedade grega, é lóxico que os gregos e as gregas deciden se este sistema é positivo para eles, porque ao final o que a mí non me parece lóxico é que poñamos o sistema como fin e non como medio. Eu creo que estar en unha federación de estados, en un espazo económico, ten que servir para que as sociedades se desenvolvan. Se o que estamos vendo é que retraen moitísimo as posibilidades económicas, que non garantizan os mínimos dereitos humanos para as persoas, que eu creo que é poder ter un traballo, poder ter educación, poder ter sanidade, o que non se pode ser tan dogmático e poñer por riba do benestar da xente a continuidade dun sistema se non funciona. Sí, pero como pagan os gregos? Como pagan os gregos? Como pagan? Non, é que esa é a pregunta, como van a pagar os gregos? E por que non facemos un referéndum aquí se nós temos que axudar a Grecia, ou en Alemania, ou en Francia? Pero a pregunta, Ana, a mí parece ben sempre esa fría, porque todos estamos de acordo en que hai que garantizar os dereitos ao traballo e tal. A cuestión é, como pagan o mes que ven os gregos? Mira, a cuestión é, se por pagarlle a 4 bancos, os gregos e as gregas... Sí. Si por pagarlle os intereses a un banco se ten que poñer en jaque a todo un país e destruir a súa economía. Eu eso non creo que sexa xustiza. Vos defendédelo, pero tamén digo, o problema, e isto enlazo co anterior, entón ti crees que é mellor que non paguen? Crees que é mellor que non paguen a súa débeda? Eu creo que é mellor que unha sociedade non sexa destruída por pagarlle intereses ao sistema financiero. Señor Fernández, intereses de que? Usted quería... Intereses de capitales que utilizaron. En todo caso, digo, ti crees entonces que é mellor que non paguen? Eu non estou dicindo iso, tú eres, de verdade, es unha capacidade de manipulación. Eu estou dicindo que cando se está dicindo a Grecia que para seguir no euro ten que aplicar unha serie de medidas que conteñen recortes. Tamén nos lo dicen a nosotros, claro, pero tamén creo que nos temos dereito a decir tamén a los portugueses e tamén a los irlandeses. Eu creo que estamos... O sea, que usted está planteando que hagamos un referéndum aquí? Bueno, eu creo que se debería de consultar a xente e que o PP e o PSOE, e nós desde logo estamos lo dicindo con clareza, cando hai unhas eleccións, en vez de estar dicindo que todo é culpa dos demais, ou cando gobernan, actuar como actúa a Xunta de Galiza, que di que nunca ten responsabilidades de nada, deberían de presentar claramente cales son as súas propostas. E eu, lamentablemente, o que vexo e o que comprobo é que aquí nin PP nin PSOE están interesados en decir realmente que é o que van a facer e despois das eleccións gobernen uns ou gobernen outros, como teñan maiorías absolutas, eso vai a ser demoledor para a sociedade en termos de dereitos sociais. Remate, por favor, señora Pontón. A crise non a causaron os dereitos sociais. Señor Fernández. En eso estamos de acordo, Ana. Es decir, a crisis non a marcaron os dereitos sociais, ni tenemos as persoas con menos recursos e con máis problemas, nin temos que cargar a crise sobre os servicios sociais e sobre os servicios públicos. En eso, o PSOE e o BNG, en ese sentido, creo que compartimos. Ahora, bueno, o PSOE fixo grandes recortes en dereitos sociais nesta legislatura. Bueno, eso é a túa opinión, evidentemente. Eu discrepo, no, recortes non, ajustes ou congelación das pensións, e non de todas, polo tanto as mínimas non. E ademais, Ana, non podemos vivir en unha burbuja aislada que se llama Galicia, que moitos... Pero quen vive nunha burbulla? Non, quero decir, deixame explicarme ahora, porque eu sí que non te interrumpo, vale? Non, pero é que non me digas... Es decir, vivimos en un escenario macroeconómico e macrotal en el cual moitos creemos e moitos defendemos a integración en Europa e unha política europea que aínda algúns pensamos que debería ser moito máis global ou tal. E en ese sentido, pois evidentemente temos que marcar
e respetar unas mínimas reglas de xogo que é importante. Se os gregos, igual que decíamos ahora mismo, os españoles nos asustamos, os portugueses se asustaron, se lles pide axustes e se fixo un límite de endeudamento a nivel da Constitución en outros estados aparte del español, pois evidentemente, porque o recollían antes ou porque o recolleron despois, temos que estar dentro dun marco legal que nos marcamos todos os europeos. Todos. Nosotros non pretendemos que os gregos salgan dese sistema, temos que asustar todas as posibilidades, non? E evidentemente teremos os gobernos dos Estados membros da Comunidade Económica Europea intentar loitar, e eu sí que defendo que o Partido Socialista o leva feito a nivel do Estado español, ti non, pero ti eres libre de pensar o que queiras, que evidentemente a crisis, desde logo o PSOE non está intentando acargar sobre os menos desfavorecidos. Esa é a tua opinión, desde logo é moi respetable, pero deixa que explique a miña. Efectivamente, se nos piden recortes, asustes en pensións, asustes en tal, pero hai asustes e asustes, e para nosotros, pues estamos a hacer. Señor Soeiro, le doy 30 segundos. No, eu, de verdade, sendo realmente constructivo, eu entendo que se discutira agora por que os supervisores e os encargados de vixiar a economía grega permitiron que se chegara a esa situación. Comprendo que se viraran, digamos, realmente a mirada e decir, oiga, aquí había que controlar. Por que había esa cantidad fraudulenta? Por que non se permitiu había unha mentira a la base, non? E hai unha responsabilidade clara dos supervisores. E por que esa responsabilidade non se exixe? Eu creo que ese é o tiro adecuado. Agora ben, a estas alturas, decir que é millor que Grecia non pague... Quen dixo iso? Claro, pues no, ti dis... No, que tú estás denegando... No, señora Pontón, por favor. Por pagar a tres bancos, por pagar a tres bancos. É que non son tres bancos, é un sistema financiero do que se soporta o conxunto da economía. O problema é que vos solo estades pensando nos bancos. Mañana hay una moción de censura contra el gobierno de Papandreou. Parecía a última hora esta tarde que no lo tenía tan claro que pudiese solventarla. Lo veremos mañana y en los próximos días. Nos queda muy poquito tiempo y no quiero dejar este programa sin ofrecerles nuestra sección de todas las semanas, La Calle Opina. Estos son los testimonios que hemos recogido en nuestras calles esta semana. En el contexto de crisis, la posible liberalización del horario comercial puede verse como un mundo de nuevas oportunidades para los pequeños y medianos empresarios. Escoger qué domingos, qué festivos e incluso hasta qué hora mantener las puertas de su tienda abiertas es una opción que puede interesar a los comerciantes y, como no, a la gran mayoría de consumidores. Pues bien, sobre todo para el comercio mediano y pequeño, bien. Bien porque, bueno, pueden sacar más beneficios, ¿no? A mí me parece bien. Creo que los pequeños y medianos empresarios tienen que competir, se tienen que especializar y la libertad de horarios comerciales es libertad, no es obligatorio abrir. Deber no, pero que tengan la libertad de poder hacerlo, sí. La modificación de la Ley General permitirá esta barra libre de horarios comerciales a partir del 1 de enero. Eso sí, la regulación definitiva dependerá de las comunidades autónomas, encargadas de marcar las pautas en materia de horarios y apertura de festivos. Sin embargo, aunque parece que esta posibilidad es una oportunidad para las pymes ante las grandes áreas, a pie de calle se teme por la viabilidad de esta medida. Para la persona que compra, supuestamente está bien, pero realmente no me parece bien porque hay gente que tiene que trabajar hasta muy tarde, no está bonito, creo que debería ser tiempo libre. Con esta reforma, España se pondría al nivel de otros países de su entorno. Las grandes ciudades de Alemania o Francia presentan horarios comerciales amplios, aunque el paradigma de la liberalización de horarios es Estados Unidos, donde no existen límites. Sin embargo, los países de Europa del Norte restringen aún más que en España la apertura de sus comercios. Así que por el momento solo queda esperar para comprobar cómo se implanta la nueva norma en nuestro país. Opción más que se plantea hoy por hoy. Señor Fernández, ¿cuál es su opinión sobre el tema? La mía personal. la suya personal. La mía personal sí. Es que evidentemente hay opiniones para todos los gustos, pero no siempre la liberalización ayuda al pequeño y mediano empresario. Esa es mi opinión personal porque, entre otras cosas, familiarmente pues hay algún miembro de mi familia que lo tiene y es muy difícil a veces mantener un comercio pequeño,
que dé lo suficiente como para pagar un sueldo o no darlo, o mantenerlo familiarmente y mantener una competición con las grandes estructuras comerciales. Esa es mi opinión personal. Ahora, dentro de eso, creo que lo que efectivamente hay que regularlo de alguna manera, pero yo, pues bueno, hemos oído la opinión básicamente generalizada del consumidor. Como consumidor siempre a todos nos apetece mucho esto, pero discrepo en la opinión de algunos, incluso del comentarista o de la voz en off que había, que decía que esto puede ser un beneficio para la mayoría de pequeñas y medianas empresas. Yo no lo tengo tan claro personalmente. ¿Usted lo tiene claro, que puede ser una oportunidad? No, eu creo na libertad, e creo que a libertad, digamos, debe ser o máis amplia posible e efectivamente pode ser unha oportunidade. En todo caso, tamén é verdad que a regulación debe defender, para que efectivamente a libertad sea exercida e cumpla efectos, a propia regulación debe establecer algún criterio que permita tamén defenderse aos máis pequenos. Señora Pontón. Bueno, eu até onde sei, polo que coñezo, o pequeno e mediano comercio no noso país non reivindicaba este tipo de cuestións, porque ao final, na práctica, veremos como vai a supoñer un beneficio para as grandes superficies comerciais e vamos a ver como moito pequeno e mediano comercio vai a continuar pechando no noso país. Eu creo que está moi ben a liberdade, o problema é cando a liberdade se convirte en que unha persoa ten que traballar xornadas longuísimas e en nome desa liberdade, ao final o que vamos é a que cada vez as condicións de traballadores e traballadoras e sobre todo de moita xente que é autónoma no comercio sexa cada vez peor. Non creo que esa sexa a solución e máis penso que vai en contra dos intereses de moito do pequeno e mediano comercio que é moi importante no noso país. Muy bien, señores, señora Pontón, muchas gracias por participar una vez más en nuestro debate de los jueves. Señor Sueiro, encantada de verle por aquí. Señor Fernández, lo mismo le digo, gracias por sus reflexiones. Y a todos ustedes, gracias una vez más por su atención. Les espero, por supuesto, el próximo jueves a la misma hora, a las 10:30. Hasta entonces, pasen una feliz noche.